A inclusión na escola é cousa de todos, do sistema educativo e da nosa capacidade de cooperación e inclusión. Todos os rapaces e rapazas poden aprender. Todos debemos de cooperar uns cos outros para romper barreiras. Todos e todas temos dereito a participar en todos os aspectos da vida escolar. Unindo as nosas forzas e ideas, poderemos construir unha escola inclusiva. Unha escola que elimine barreiras, as barreiras do espazo do tempo. Como as cores, todos somos distintos e xuntos somos maravillosos. Xuntos somos luz. Por unha escola inclusiva, valores para todos.